gustaríanos saber que foi o que te moveu a traballar como xornalista. A ver, claro, que eu a diferenza de outros moitos compañeiros, porque os teño, non podo dicir que fora unha escolla vocacional, non? Eu non, de repente un día non vin a luz e dixen que o que quero ser na miña vida é xornalista. O que pasa que si fui unha escolla que unha vez realizada conseguiu que sentira máis apego por ela, non? Entón, eu creo que un xornalista é basicamente xornalista porque quere contar historias. Quere contar historias dende un punto de vista veraz, non? Entón, creo que iso é, ese para min é o maior atractivo diso, poder contarlle as cousas a xente, cousas que interesan e intentar facelas dende unha perspectiva obxectiva, que moitas veces é difícil, e sobre todo de maneira moi honesta e moi fidedigna, non? Na actualidade estás a traballar na Televisión de Galicia e nós pensamos que se trata de unha televisión demasiado local. Non queríamos quizáis unha televisión máis atractiva se ofrecese información internacional na nosa lingua? Sí, efectivamente, eu estou moi de acordo contigo niso. Eu creo que é importante que deamos esa información local porque realmente é interesante para moita xente da nosa contorna. Hai xente que está esperando a que dean as 2 da tarde para ver, por exemplo, o Galicia Noticias, que falamos moito dele. Ou está esperando determinado horario do día para poder ver as noticias exclusivas da comarca de Santiago e quen di Santiago, di A Coruña ou di outro tipo de informacións máis locais. Iso é importante e é unha necesidade que ten que ser tida en conta e que hai que atender, non? Entón, o problema, como noutras moitas cousas, é desatender outro tipo de informacións que si son relevantes e que nós poderíamos contar e sería a nosa gran vantaxe na nosa lingua. Faloche de, bueno, o que ti comentabas, información internacional, falar agora mesmo do que está sucedendo en Europa cos refuxiados na nosa lingua. A min iso pareceme estupendísimo, que non se me ocurre outro cualificativo, poder falar da nosa economía, pero tamén do que pasa nas economías do resto do mundo e falas disto en galego, que me parece unha oportunidade macanuda, non? Como di unha amiga miña da Loda Costa da Morte. Entón, como con todo, o que hai que intentar é ampliar as miras, non? Que é igual que se cubre esa información local que é importante e que suscita moito interese e que realmente ten audiencia, pois hai que cubrir outras moitas do territorio español, internacionais ou de calquera outro tipo que se nos ocurra. A pesar de que máis do 60% da poboación é urbana e periurbana, por que as series e a maioría dos contidos da TVG continúan a ser tremendamente rurais? Porque supoño que aí a razón de ser diso estará baseado en estudos da audiencia. Realmente non che podo dar unha resposta a isto. Si é certo que se deron outro tipo de formatos, non sei se podemos considerar que Matalobos é unha serie eminentemente rural. Eu non o considero, creo que é unha evolución, non? Non creo que Serra Moura sexa unha serie eminentemente rural. É igual que sucede isto na actualidade, se imos máis atrás, as series que se fixeron históricamente, estou pensando agora na mitiquísima de Portozás, non sei hasta que punto é eminentemente rural. Si é certo que agora se está tendendo moito a un formato máis costumbrista, non? Pero supoño que iso tamén deriva pois das experiencias que ti tes do que está pasando no resto de medios, dos resultados que están dando ese tipo de formatos noutro tipo de medios, que se basearán niso para facer ese tipo de escollas, pero creo que se están facendo series que ademais teñen moi boa acollida entre xente da vosa idade, porque Matalobos tiña un seguimento espectacular e había lexións de fans que ian esperar
os actores ás portas do estudio e interactuaban moitísimo con eles a través das redes sociais. Iso non creo que sexa un formato eminentemente rural. O que pasa que, como con todo, na televisión de Galicia tamén nos quedamos co cliché e co mito, e hai partes que si poden estar baseadas na realidade, pero creo que neste caso que se está tendendo a outro tipo de formatos, non? Nós, como clientas que somos da televisión pública galega, como podemos reivindicar máis contidos adaptados aos nosos intereses? Claro, é que iso é un oco que está desatendido, que a min me custa moito explicar, porque non lle vexo razón de ser, porque vos sodelo futuro desta sociedade e, por tanto, sodelo futuro da televisión de Galicia, e habería que tervos en conta, e lamentablemente non está sendo así. Entón, como se podería solucionar? Eu creo que demandando directamente, non se me ocorre, xa sexa vía mail ou xa sexa vía telefónica, chamar á redacción da televisión de Galicia e dicir por que nos están facendo máis contidos específicos para xente da miña idade, porque eu creo que se se fixeran, igual que funcionou o Xabarín no seu momento, pois que si terían éxito, pero a realidade é a que é, e é que están desatendidos, e, no meu punto de vista, debería ser doutro xeito. Non alcanzo a entender por que isto está sendo así, en que momento se chegou á conclusión de que a televisión de Galicia é un formato que só atende a xente de determinada franxa de idade e de franxas de idade elevadas. Ao contrario, non creo que hai un espectro máis amplo e hai un público potencial que si merece ser escutado de sodes vos. Que marca as liñas da imaxe que se transmite de nós na televisión de Galicia? As liñas da imaxe, a que te refires? Do que se transmite dos galegos na televisión. Por exemplo, que boten unha noticia, víamola hai pouco, dunha señora que lle morría o pai na igrexa en Santo Andrés de Teixido, como que se transmitía unha imaxe despectiva, quizás, dos galegos. Sí. Que marca esas liñas? Eu, nese caso en particular, creo que é unha información que chama a atención, porque non deixa de ser curiosa. Eu lembrome dese suceso, esa señora estaba con seu pai nunha misa, se mal non me acordo, e o pai morriu no transcurso da misa. A misa continuou, porque ela consideraba que era un sinal de respeto facelo así, non alterar o proceso e deixar que o ritual continuase, e unha vez que rematase, pois xa se atendería iso. Eu entendo a curiosidade que desperta a noticia, creo que foi tratado dende un punto de vista nefasto e que obedece a unha serie de persoas que nese momento tiñan que falar con aquela muller en cuestión e que non eran capaces de entender o proceso desa señora. Entón, estaban falando dende perspectivas moi distantes. Entón, nese caso, atribúo a unha falta de xestión, a unha incompetencia manifesta, sinceramente. Pero entendo a curiosidade que pode levantar o tema, só que non se subo tratar con propiedade. Simplemente iso. A televisión de Galicia foi o medio que máis axudou á normalización da nosa lingua. Tiña programas como Xabarín, do que xa falamos, co que medraron xeracións enteiras. Fai tanto mal isto a política como para que se valeire de contidos? Non creo que sexa unha cuestión de que lle faja ben ou mal a política. Creo que é máis unha cuestión de non saber entender que ese oco hai que cubrilo e suplilo ou enchelo de contido con outro tipo de formatos que nos poden parecer menos apropiados. Non creo que sexa unha cuestión política, creo que é máis produto dunha carencia de reflexión, de pararse a pensar que tipo de tele queremos facer, a que tipo de xente queremos chegar e onde está o futuro desta televisión. Porque, quero dicir, se os que nos ven son os que teñen 70 anos,
non nos van ver 20 anos máis. Entón, como con todo, hai que ampliar as miras. Non creo que sexa unha cuestión política, é máis non facelo ben, non pararse a pensar, unha carencia de reflexión, de tirar quizáis polo doado, non? De encher a parrilla con formatos que son o mellor de elaboración máis fácil, non sabería explicarvos. Tense falado moito do uso ritual da lingua que moitos presentadores e presentadoras fan, aínda que hai profesionais como a ti que teñen unha fonética magnífica. Que hai de certo nestas afirmacións? Coídase e exíxese a calidade lingüística? Eu creo que hai moito de mito nesa cuestión. Nin é certo que todos os profesionais falen mal galego, nin é certo que a maior parte da xente que traballa na televisión de Galicia fale única e exclusivamente en castelán. Si é certo, e aí podo estar de acordo con vos, en que si debería existir un cuidado da lingua a un extremo que a efectos prácticos non se está dando, non? E iso pódese ver pois na información diaria que se elabora, nos profesionais que acuden, pois, por exemplo, os debates políticos e demais, que non teñen un coñecemento da lingua que a mí me parece óptimo para difundir a través dunha tele pública que naciu exclusivamente con ese obxecto, non? Entón, se queres difundir a lingua, terás que difundila de maneira correcta. Entón, non se está extremando o cuidado ata ese punto, pero tamén é verdade que hai moito mito arredor do galego na televisión de Galicia que ten pouco que ver coa realidade, pero sí, aí estou de acordo con vos, deberíamos ser máis estrictos, non? Porque é o noso medio de vida, é o noso sustento. Ti algunha vez te sentiches discriminada por falar galego ou por falar con trazos dialectais? Crees que hai solución contra eses prexuizos? Tiven episodios na escola porque a miña maneira de falar si despertaba a risa en determinados compañeiros, pero bueno, ás veces tamén é produto da infancia ou do infantilismo, non sei. É quizáis máis grave o que acontece na realidade, non? É quizáis máis serio que alguén do teu entorno máis inmediato que fala como a ti che diga que utilizar a geada nun medio público non é fino, non? Que a tele non está pensada para ese tipo de discursos. Iso sí me parece moi grave e tamén faite reflexionar sobre eses prexuizos que crías superados ou que vinculabas con unha determinada etapa da túa historia ou da historia en xeral e que aínda perviven, non? E lamentablemente aínda hai xente que pensa que o galego non é un idioma que teña futuro, non? E que prefire educar os seus fillos en castelán e ensinarlles inglés, non? Porque, ao fin e ao cabo, o galego redúcese a un espazo xeográfico pois máis reducido. Paréceme dunha tristeza terrible non darlle o valor que realmente ten a nosa lingua, non? E realmente sinteste compunxida e preguntaste ás veces preguntaste que tipo de mundo é o que estamos construíndo, non? Cando che venen con este tipo de discursos, pero como teño este instinto natural que ten de optimismo, son consciente de que son casos moi puntuais. Afortunadamente non todo o mundo pensa así, e por cada un que che di ou que che fai un comentario desas características hai 10 persoas que che din o contrario, non? E que valoran a túa fala e que agradecen que o seu rexistro teña cabida na televisión de Galicia, porque, ao fin e ao cabo, é riqueza, non? Pero hai que ser optimistas. Xa para rematar, a partir do ano 2009 foron caendo todos os medios, pero pola contra tamén surgiron iniciativas digitais. Como ves este panorama na actualidade? Creo que o futuro desta
esta profesión pasa por iso, non? E agora mesmo vimos de escuitar o anuncio de grandes medios, grandes cabeceiras que se plantexan incluso deixar de publicar en papel para facelo única e exclusivamente online, porque realmente agora con internet temos todo ao alcance dun clic. Eu creo que hai que reinventarse. Isto non ten por que ser algo negativo, non? Ao contrario, creo que pode ser moi positivo, porque na mesma maneira que ti tes acceso a máis medios, eu como medio teño oportunidade de chegar a máis xente, non? Entón, creo que ese é o revulsivo. Entón, non ten por que ser unha mala noticia. Hai que saber adaptarse a estes novos tempos e sacarlle o rendemento que realmente merece, non? Pois agradecemos moito que respondes esas nosas preguntas. Moitas gracias, un placer para mí estar con vos.